simulador ou arcade? Este é un debate á hora de facer xogos inspirados en cousas que existen na nosa realidade. Un simulador de camións con moita minuciosidade na recreación como pode ser o Euro Truck Simulator, ou xogos máis directos e con premisas un pouco máis inventivas, chamémoslle, como as destructivas carreiras entre camións de mercancías da recreativa 18-Wheeler American Pro Truck. Eu son máis de ficar coa proposta máis directa que fan os xogos como a proposta arcade. Saúdos de Iago Gordillo. Isto é Un día un xogo. Hoxe imos cun dos arcade de conducción máis divertidos que lembro. Falamos do Burnout 3 Takedown. A franquía Burnout naceu no 2001 na sexta xeración de consolas da man de Criterion, tendo a súa última entrega grande no 2008 co Burnout Paradise, que tivo unha remasterización para sistemas actuais hai uns anos. Seguramente coñezas este último xogo, o Paradise, que ofrecía unha estrutura de mundo aberto con varios tipos de carreiras con tráfico nunha cidade e nos seus arredores. Porén, os 6 xogos anteriores partían dunha estrutura máis clásica e pechada de ir desbloqueando trazados polo mundo adiante nunha serie de circuitos xa preestablecidos. A franquía susténtase en 3 fundamentos: un medidor de turbo que enchemos ao facer accións de risco como conducir no sentido contrario ao tráfico, pasar preto de outros coches ou derrapar, unha espectacularidade visual que destaca nos momentos nos que temos colisións e unha banda sonora e son extremo que acompaña a velocidade que transmite o xogo. E en esta terceira edición que hoxe nos ocupa, saída na primeira Xbox e PlayStation 2, donde aparece o elemento insignia da saga, os Takedown. Os Takedown son derrubamentos que xacemos noutros vehículos rivais e que poden ser de varios tipos. Takedowns de muro, facendo chocar o rival contra o muro, takedown de tráfico, ou facelo chocar contra vehículos alleos á carreira, takedown psicolóxico, que sería poñendo tan nervioso o rival que acaba el só batendo contra algo, e logo os takedown distintivos, que hai un total de 20 e que están relacionados con aspectos concretos dos circuitos polos que circulamos, como facer que choquen contra un tranvía en Europa ou mandar a por uvas nun viñedo a outros inimigos. Estes takedowns non aparecen no título do xogo porque sí, son o momento estelar do xogo, xa que a acción paralízase durante un segundo para ver os destrozos que causamos ou que causan en nós, que isto é unha cousa bidireccional. E aí cando se crea unha especie de momento Matrix onde todo se conxela, incluso a música, e cando retoma a acción danos un extra de adrenalina e de turbo. Será esta unha mecánica chave que se manterá na franquía despois desta entrega e, aínda que só é unha idea un pouco besta, hai que dicir que o xogo é bastante estéril e, por exemplo, non vemos figuras humanas en todo este caos e é unha premisa menos truculenta que xogos como Carmageddon, que nos permite distanciala da realidade. Este Burnout 3 lévanos por 18 circuitos que se dividen en 3 zonas: Estados Unidos, Europa e Oriente. E isto fará que pasemos por estradas con ambientacións nos Alpes, Mónaco, Bangkok ou Chicago. No apartado sonoro, o xogo mantén ese nivel de espectacularidade tanto no son de todos os elementos da carreira, rozamentos, adentamentos, choques, que parecen como se fosen un xigantesco ASMR. Sentimos aí todo super preto do oído. E no apartado musical tamén destaca con unha temática, digamos, rock, aparecen bandas como Los Ramones, Rise Against ou Franz Ferdinand, e son presentadas por un locutor desde a ficticia Crash FM, que ademais de pinchar música, darnos pistas de sitios onde podemos practicar estes takedowns distintivos. Hai que dicir que esta aposta muda un pouco da electrónica do primeiro e segundo xogo a unha parte rock e vense reforzada tamén polo feito de que a primeira entrega desta franquía que é distribuída por Electronic Arts, cando antes os primeiros dos xogos pertencían a Acclaim. Isto notase algo que hai un pouco máis de orzamento dedicado a licenciar música. Esta presentación acaba meténdonos no tolo mundo do xogo e fará que nos metamos en varios modos que van desde carreiras tradicionais ata desafíos de takedowns e o modo Crash, que é un modo no que temos que ir chocar nun cruce a causar o maior caos posible. Xa vos digo que así contado soa moi macabro, pero a presentación deixa nunha especie de máquina de Goldberg, de golpes concatenados.
En total temos un total de 173 eventos no modo individual que dan para horas e horas de piques, cuns rivais manexados pola máquina que se sinten interesantes a competir, pero ademais é que temos un par de modos multixogador, ata 8 no modo Crash, este de bater nos cruces, e dicir que tamén contaba con online, que eu é o único xogo de PlayStation 2 o que lembro ter xogado online. Que xa sabedes que o xogo online en Europa foi unha cousa que chegou máis masivamente na seguinte xeración, e neste caso nin tan mal. As seguintes entregas despois deste Burnout 3 intentaron profundizar nesta mecánica do takedown, levándoos a extremos que pareceron perder un pouco o foco e que sí que reconduciu o último, o Burnout Paradise, a cambio de deixarnos un mundo aberto que quizás non remata de ter o ritmo e variedade desta terceira entrega. Cousa que non é só unha sensación miña, senón que incluso agregadores de críticas como Metacritic, esta terceira entrega segue sendo a mellor valorada de toda a franquía. A día de hoxe, para xogar este Burnout 3 son os que rescataron na propia Xbox ou na PlayStation 2, xa que non houbo ningún tipo de reedición. Aínda que, se tes un Xbox One ou Series, si tes a cuarta parte, Burnout Revenge, que aínda que non chega ao nivel da terceira, andalle preto e podese facer unha idea de como iba. Normalmente te dela por prezos que non superan os 10 euros. Isto é Un Día o Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, necesitamos a túa axuda. No Patreon podes contribuir a cambio de escoller contido como o xogo no que falemos nesta sección, aparecer nos créditos e máis recompensas. Tamén nos axuda que nos deixes un like e que te suscribas se estás no YouTube. Mañá, outro xogo.